O outono gastronómico en Turismo Rural 2025 chega con propostas irresistibles para gozar de Galicia. Dende o 19 de setembro ata o 21 de decembro, 78 establecementos de toda a comunidade invitan os viaxeiros a descubrir a nosa terra neste outono. A delegada territorial da Xunta, Belén do Campo, visitou hoxe as casas rurais do Zuleiro e Perfeuto María, en Outes, para presentar a nova edición de Outono Gastronómico en Turismo Rural 2025. Un programa que contará con 78 establecementos adheridos en toda Galicia e que busca impulsar o turismo rural fora da tempada alta. Podemos, ver cal é a oferta que se está a ofrecer dentro de Outono Gastronómico 2025 e que na provincia da Coruña, son 21 establecementos os que están adheridos, moitos deles xa que levan repetindo con esta iniciativa durante varios anos, un máis que o ano pasado, e que a nivel de Galicia son 78 establecementos. Nos, dentro da Xunta de Galicia e dentro do Turismo de Galicia, o que queremos é que estes establecementos, en certa medida, casas solariegas, casas rurais, en esta época, que é unha época de desestacionalización, podan seguir tendo un mercado importante e un mercado atractivo. Dende o 19 de setembro até o 21 de decembro, os viaxeiros poderán desfrutar dun amplio catálogo de propostas, dende os paquetes gastronómicos até paquetes de estadías e actividades paralelas como paseos a cabalo, sendeirismo ou catas de viño. O outono gastronómico está pensada para que cada visitante goce dunha experiencia única. Nos van a enseñar, ademais, non só lo que son estas casas, as vivencias destas casas e todo o que se inviste nelas, sino que tamén poden ter un plus, como ten esta casa, incluso de poder ofrecer aos seus visitantes tamén paseos a cabalo. E todo elo, ademais, dando unha gastronomía galega, porque tamén hai que decilo, e está moi ben que conten con produtos de calidade de Galicia, con produtos que están dentro das nosas denominacións de orixen, de viños galegos, con produtos de indicacións xeográficas, co cual estamos ofertando aos futuros visitantes todo moi galego. A delegada puxo en valor tamén a iniciativa do bono turístico, que este ano estará dispoñible ata o 25 de decembro e na cal a Xunta invirte un total de 1 millón de euros para a súa posta en marcha. Queremos seguir animando, ademais, que tamén é poñer en valor o bono turístico que a Xunta de Galicia tamén ten aberto. Temos que decir que sempre foi exitoso. A Xunta de Galicia está investindo 1 millón de euros neste ano e que en 3 días que se abreu o prazo de bono turístico xa estaba adquirido por moita xente. Queremos seguir traballando con diferentes establecimientos hoteleros e queremos seguir que a xente veña a Galicia. Renata Lema, xerente da Casa Perfeuto María, destaca a gran afluencia de visitantes que foi tendo grazas ao outono gastronómico. O outono gastronómico nos levamos moitísimos anos adheridos e traballando de xeito moi exitoso. A verdade é que, alégranos os outonos, porque sempre temos moita máis afluencia, que moita xente que ven a isto, a probar a nosa gastronomía, sempre é un placer tervos aquí e un honor que veñades a traballar e a promocionar este tipo de accións. É un paquete turístico moi exitoso, animo a todo o mundo a que veña, a que se adira tamén, porque cantos máis, mellor, porque o que vexo é que moita xente vai anotarse probando en diferentes sitios. De igual modo, o alcalde de Outes, Francisco Calo, puxo en valor a afluencia deste tipo de iniciativas no entorno rural. Consideramos moi importantes para o noso entorno, para o entorno rural, que se teñan en conta este tipo de iniciativas que fai desestacionalizar no ano toda esta afluencia de xente que pode percorrer o noso concello. Toda a información está dispoñible na web de Turismo de Galicia, onde tamén se pode descargar a guía do bono turístico.